Bueno, bo día a todos e a todas. Iníciase a sesión extraordinaria urxente no Concello Pleno do día 23 do 12 do ano 24. Trátase dunha sesión extraordinaria urxente. A Corporación debe pronunciarse sobre esta urxencia. A urxencia ven dada principalmente polo expediente do asunto número 2 da convocatoria, xa que considérase que debe someterse ao Pleno a aprobación do mesmo, co fin de que se prospera poder pagar aos proveedores as correspondentes facturas antes de rematar este ano. Dado que antes de aprobar o expediente é necesario contar co crédito nas correspondentes aplicacións orzamentarias, tívose que esperar para ver de que partidas se podían liberar estes créditos. Despois, polos servicios económicos realizáronse os trámites regulamentarios e unha vez que as partidas necesarias para facer fronte ao pago das facturas tiñan crédito, elaborouse este expediente extrajudicial de crédito. Ao esperar ata os últimos días para liberar o crédito daquelas partidas que non é necesario, implicaba que non había tempo material para convocar as comisións e o Pleno, por eso esta urxencia. Ábrese debate, ten a palabra a señora Rego Martínez. Non teño nada que decir. Moitas gracias, señora Rego. Ten a palabra o señor Marco Xal. Bo día a todas e todos. Tampouco hai moito máis que dicir, pero seguimos sin entender a urxencia, máis cando a convocan un vendres pola tarde para un luns ás 9 da mañá. Creo que tiveron tempo de abondo para convocarnos, máis sabendo que cando o último pleno foi a finais de novembro, tiveron todo o mes por diante para facelo e tiveron tamén máis días ao longo desta semana e a semana que ven para facelo. Moitas grazas. Moitas gracias, señor Xal. Ten a palabra a señora Franco. Bos días, señor alcalde. Bueno, eu tampouco entendo a urxencia porque minte vostede, señor alcalde, a modificación presupuestaria fíxose o 25 de novembro. Pasou un mes. Entón, que nos convoquen un venres pola tarde para un luns ás 9 da mañá pareceme unha falta de respeto hacia os compañeiros de corporación que estamos aquí, hacia os veciños e, sobre todo, hacia os proveedores que son os que deberían cobrar. Entón, eu lles pido que faigan as cousas como as hai que facer, que se dediquen a xestionar máis e a figurar menos, porque é verdade que dende o 25 de novembro se dedicaron moito ás xanelas, ás fotos, aos pinchos, etc., pero está claro que os proveedores, as contas, os presupostos, que tamén nos mentiu no pleno pasado, que nos dixo que esa semana íamos ter o borrador, pasou un mes e ainda non temos, pois está claro que todo eso non son prioridades para vostedes, como si que son pois as festas, as xanelas, os pinchos e as fotos. Entón, creo que a urxencia é unha excusa máis súa, simplemente pois para justificar a súa propia incompetencia. Moitas gracias, señora Franco. Ten a palabra o señor Penagos Muras. Bo día, señor alcalde, e bo día, compañeros de corporación. Bueno, eu o que digo é que ao final de ano pois van saindo as cousas, vámonos dando conta do desgoberno que ten este goberno, que non era o desgoberno que vostedes decían cando eu estaba na alcaldía cos meus compañeiros e gobernando da forma máis seria e máis responsable que podíamos. En moitas ocasións non saíron puntos adiante polo bloqueo que me facían e polo mal que me teñen feito pasar en este pleno moitas veces en estes momentos. Non me creo nada do que dice vostede que se están reorganizando as partidas para ver onde se poden sacar os cartos para pagar as facturas. Iso non é xestión económica. Xestión económica é que cada partida, cada gasto vai á súa partida e a partida sábese de sobra día a día onde está o diñeiro e onde non está o diñeiro. Cando vostedes entraron no goberno, calificaron a situación económica de catastrófica. Catastrófica é ahora. Non era cando vostedes colleron o goberno. Daquela, o gasto estaba organizado, había algunha partida, como era de cultura, que si é verdad, como lles pasou o mismo este ano, que agota o diñeiro pois antes de tempo, porque no orzamento hai que modificar esa cantidad que se pon a cultura porque non chega, pero o resto de partidas tiñan o seu diñeiro. Encheouselles a boca dicindo que non lles quedara diñeiro ningún, que isto era unha situación terrible, que non iban a poder facer nada,
cando en realidad era totalmente mentira, porque cando se cerrou o exercicio 2023 veuse o resultado. Agora chegamos a finales de ano, queren atender todas as obrigas que teñen, que son obrigas súas, non son obrigas nosas da oposición, son obrigas que foron facturas, encargos que foron facendo ao largo do ano moito sin sentido, e agora o que queren é traelo xa plena que nosotros levantemos a mão e lles aprobemos eso, para despois vostedes sacar a foto tras foto, tras foto, tras foto, e dicir que o que están facendo que é o mellor do mundo, que son os mellores, cando o que están facendo vostedes é coller resultados do goberno anterior e dicir que se é mérito que seu, como é o caso da estabilización de empleo no Concello e moitos máis. Pola nosa parte, non vamos a pasar por aí, xa lo avisamos no último pleno, que non saiu adiante, volve a pasar exactamente igual, eu digolle que lles espera un ano duro, porque están en minoría, teñen que falar estas cousas coa oposición, teñen que ser responsables no gasto, teñen que valorar o que se fixo en gobernos anteriores e que saben perfectamente vostedes que estaba ben feito, nin é seu, nin estaba mal, estaba ben feito. Seguro que houve cousas que se fixeron regular e outras que saíron mal, de moitas as que se fixeron. Pero, dende logo, que todo o que se fixo antes non estaba mal. Habría cousas que se fixeron ben. Como vostedes agora. E non se trata un goberno, e gobernar non se trata deso, desprestixiar os gobernos anteriores, e o que facemos agora é o mellor cando realmente van para 2 anos e ainda non fixeron absolutamente nada. Nada. Porque, dígame que, eu non sei, creo que lo podo contar, unha grada en San Claudio, unha pista de fútbol aquí na Alameda, que está ben, e doulle esa norabó polas 2 cousas, e o resto, un asfaltado no Burgo, e xanela a xanela nos centros sociais dando un chocolate e sacando fotos cos veciños, e díganme que máis fixaron, porque eu non o atopo, vamos, non o atopo eu, ni o atopo ningún veciño. Gastaron os cartos, gastaron o remanente, 3 millóns de euros, díganme en que eu ainda non me explico en que o gastaron. E, bueno, en canto a urxencia, coincido cos meus compañeiros que non ten sentido ningún. Polo menos, pois, explicalo, polo menos falalo antes, non ten por que ser unha comisión informativa, pero, bueno, podes explicar cal é a razón da urxencia, pois, por teléfono, nunha reunión no Concello, como sea, pero non chegar aquí, convoco o viernes, que vamos o lunes a primeira hora, isto se aprueba e ya se paga e todos tranquilos. Eso sí, eso foi gracias ao alcalde, señores proveedores. Os proveedores teñen que entender que para o Concello de Ortigueira vai ser difícil traballar, porque non son serios. O goberno de Ortigueira non é un goberno serio. Nada máis. Moitas gracias, señor Muras. Ten a palabra a señora Ana Cartelli. Non tengo nada que añadir. Bueno, neste punto o que teño que dicir pois é o que xa comentei ao principio, é un tema totalmente técnico, non é unha cuestión do goberno e os plazos foron os que foron porque así non lo dice a asistencia técnica que, como me dicía ahora a señora secretaria, non é o mismo expediente, señora Franco, polo tanto, fíxese vostede que non é o mismo, polo tanto non minto. Eu non sei por que quere dicir que minto ou non minto. Fale despois coa señora secretaria e xa lle explica esta cuestión. Como acabo de dicir, os servicios económicos realizaron os trámites necesarios para liberar daquelas aplicacións orzamentarias que teñen crédito, que non era necesario para dotar outras con crédito insuficiente para facer fronte aos gastos e así poder pagar as facturas aos proveedores, que si ven vostedes na relación, que xa trouxemos na outra vez, son todos do Concello de Ortigueira, aparte de as cuotas de portos e outros procesos selectivos de estabilización que hai que pagarle aos tribunales que viñeron hasta aquí. Por lo tanto, xa ve vostede ese desgoberno que dice vostede, pois son para pagar o que facemos, porque ao final vostedes queren que nosotros faigamos cousas, arreglemos as cousas, pero as cousas hai que pagalas, e despois veñen aquí e nas queren pagar. Bueno, pois cada un é responsable das súas accións, non? Unha vez que se tiñan os créditos as aplicacións correspondentes, elaboraron o expediente extrajudicial de crédito cunha relación de
de facturas que tamén se incluíron as tasas de portos, como dicía eu antes, indemnización a distintos tipos, asistentes de órganos colexiados, tribunais selectivos, etc., cun importe total de 84.286,27 euros, dos cales 70.999,06 son facturas dos nosos proveedores. A propósito do que dice vostede, para non alongarnos, que non levamos feito nada, pois mire, lle podía falar do SAF, verdad? Sabe vostede que deixou vostede un desastre total, bueno, hoxe en día está correcto e o día. Xantar na casa, se acorda vostede que 25 persoas se lles leva a comida a súos domicilios estando e vivindo solos. O SETA, 12 plazas para deterioro cognitivo en enfermedades de Alzheimer e outras demencias neurodegenerativas. Obras na residencia de ancianos, obras na Galiña Azul, e así lle podería dicir eu moitas outras cousiñas que levamos feito en este ano e medio que levamos no goberno. Xa sei que non lle gusta a vostede, solamente fala da xanela, senón si que de historias, que iso tamén está ben, porque ao final estás cos veciños e os veciños te trasladan cousas. Pero, bueno, este é outro tema. Vamos a votar a urxencia, votos a favor da urxencia, votos en contra da urxencia. Se acaba o pleno. Moitísimas gracias, feliz Navidad a todos.